Que a teoría de vanguarda consiste non só en abordar os problemas específicos da creación, sino tamén en cuestionar o concepto xeral da arte. Galicia, sitio distinto, segunda. En contra do social realismo e en contra destas alternativas apocalípticas, redentoristas e mesiánicas na literatura galega dos últimos anos, hai unha frase de Garcilaso de la Vega que decía que lo de quien pudiera hartarse de no esperar remedio y de quejarse.